Sobre o tema dos profesores, eu opino que algo máis de autoridade deberían ter. Porque estamos ahora mismo nunha sociedade na que a juventud está moi descontrolada. Eu creo que deberían ter algo máis de autoridade para poder decir hasta aquí podes chegar e hasta aquí no. Porque agora, con esto de que non se lles pode tocar, a verdade é que se aproveitan. Eu creo que os alumnos están aproveitando demasiado desa situación. O que representa a Asociación de Veciños? Bueno, pues, na Asociación de Veciños que eu presido, o que buscamos pues, é a unidade de todos os veciños a hora de ser reivindicativos por as administracións e todo aquilo que como veciños podamos facer por a nosa comunidade. Grandes rasgos, non? Opino que é moi cara o precio da gasolina, pero como estamos acostumbrados a pagala, e o gobierno non quere baixar, temos que pagala igual. Claro, ainda vai subir máis. Entón, que? Nós non temos que fazer máis que pagar. É fora. Estivemos na Mariña, na montaña, seguimos de viaxe pola provincia. Neste caso, para falarlles de como o éxito que está a ter o programa Kilómetro Cero deixase sentir na promoción turística e tamén no desenvolvemento económico desta nosa provincia. 9.000 persoas participaron o ano pasado no exitoso programa de visitas Kilómetro Cero. O arranque da segunda tempada pisa máis forte. Hai 10.000 persoas inscritas. O programa pioneiro en España está cofinanciado case na súa totalidade con fondos europeos. Pretende dar a coñecer a provincia lucense de norte a sur. Contribúe ademais a impulsar a economía das zonas e manter 3.000 postos de traballo indirectos. A nós, pois, supónos tamén pois, unha axuda á hora de que a xente que bueno, daqui da provincia coñeza a Guitiriz como pobo o noso produto gastronómico típico daqui, que é a torta de maíz que fabricamos aquí. A carne é un exemplo, a carne que nos llevamos, o produto que nos llevamos, todo é de feito aquí, moi forte. Empresarios e autónomos sobre os que repercute esta iniciativa enviaron dúcias de cartas loubando estas visitas que impulsa a Deputación. É extraordinario que xente de outras comarcas da provincia nos visiten, que non o farían se non fora a través dunha iniciativa destas. Seguramente é un motivo para dar a conocer estes establecementos en zonas rurales. A xente o que é da zona de Lugo, que atregas para aquí, para enseñar o catamarán, enseñar todo por aquí, pois, oi, é unha cousa boa, mas deixen un dinheiro, porque pois, é unha cousa que é un gasto que fan, que é un bo para a ciudad. Damos a conocer o que é o producto nacional, o producto autóctono que nosotros temos aquí, e, aparte, damos a conocer o que é o pobo de Burela, que moita xente non sabe ni onde queda, nin a que nos dedicamos. Chegou o momento da despedida. Facémolo con novas imaxes sobre o que deu de sí o primeiro campeonato de surf na Praia dos Castros, celebrada a pasada fin de semana en Ribadeo. Grazas por nos acompañar. Voltamos á vindeira semana. We'll all be planning out a
teacher were serving USA. And anchor bees and fall, side outside, Pacific Valley.